cultural que gira en torno ao premio de que vimos que xa otorgamos o anterior de premio Alfredo Vicente, e que este ano pois temos unha nova acollida moi interesante, da cal nos vai a falar dos premios, fundamentalmente dos premios Alfredo Vicente, Francisco Candela, o secretario. Bueno, como secretario vou a dar lectura únicamente a acta do xurado. Este creo que é miña. Que digo o seguinte: acta de otorgamento do premio Alfredo Vicente de Xornalismo Cívico 2019. Reunidos no día de hoxe, 19 de novembro de 2019, ás 9:30 horas da mañán, o xurado premio Alfredo Vicente 2019 na sede social do Ateneo de Santiago, sito na Praza de Salvador Parga número 4º, coa presencia de don Manuel López Rivadulla Lamas, vicepresidente do Ateneo, no seu nome e representación, don José Ramón Pousa Estévez, decano da Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela, don Antón Porteiro, en representación da sección de Sociedade de Información do Ateneo de Santiago, don Rocío Ovalle, gañadora da última edición do premio, don Francisco Xavier González Sarria, en representación dos Colexio de Xornalistas de Galicia, e doña Mercedes Rosón, representante da Concellería de Cultura do Concello de Santiago, xustifica a súa ausencia facendo chegar a súa valoración. Acorda, por maioría, otorgar o Premio Alfredo Vicente 2019 ao traballo, a visión utilitarista e economicista existente fai que a presencia das persoas inmigrantes se considere ilegítima, da xornalista Montserrat do Pico González. Dando fe de todo o anterior, asina a presente data, acta, no lugar e data asinalado ao inicio, pois os que, en primeiro lugar, nomeei en representación das distintas entidades. Muchas gracias. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Creo que para o Ateneo é un honor ter entregar esta segunda edición do premio Alfredo Vicente, ese xornalista tan importante, nacido en Compostela, esquecido na súa propia cidade, nacido en 1850, morto en 1916, pero que foi unha figura tan importante do xornalismo da media mitad do século XIX e de principios do século XX, o home que realmente marca o inicio do xornalismo como profesión, o fundador da primeira asociación da prensa en Madrid, e unha persona que realmente marcou unha pauta dentro da profesión periodística, sendo, ademais, unha persona absolutamente esquecida na súa cidade. Creo que nestes 2 anos do premio, o Ateneo contribuiu, polo menos, a que en Santiago se teña memoria dunha figura tan senlleira como esta. E, evidentemente, para nos tamén é un placer que Montserrat do Pico acadara esta segunda edición do premio. Unha xornalista característica das características das novas generacións, superformada, licenciada en xornalismo pola Universidade de Santiago, pero hai que dicir que é licenciada en 4 cousas, posto que tamén é licenciada en Historia pola Universidade de Santiago no ano 2004, tamén é licenciada en Socioloxía pola UNED no ano 2005 e tamén é licenciada en Antropoloxía Social e Cultural. Evidentemente, con toda esta bagaxe, pois Montserrat do Pico ven nos últimos anos marcando unha pauta dentro do que chamamos o periodismo cultural. Traballa en medios que, ao mellor, non son esos medios que está no quiosco cada día, pero que son tan importantes no momento actual, que son os medios online, non? Ela é colaboradora desde o ano 1990, desde a súa fundación no 2004, que foi de Praza.gal, que é un dos medios máis antigos nas redes en Galicia, e evidentemente chegou a esta faceta despois de pasar por todo o que
o sistema de medios tradicional. Ela foi, traballou e colaborou durante moito tempo en El País, El Mundo, El Cultural, El Diario.es, Público, Faro de Vigo, La Opinión da Coruña. Foi redactora freelance en Galicia Hoxe, foi responsable durante algunha edición que eu recorde de Cine Europa, tamén colaborou no Progreso de Lugo, no Concello de Lalín, no Correo Galego, dicir, ten un currículo realmente excepcional. E ademais, actualmente pois combina o seu traballo xornalístico ca investigación en temas fundamentalmente de educación intercultural na Universidade de Santiago. Por lo tanto, creo que estamos realmente ante unha persona que ten demostrado unha capacidade extraordinaria para interpretar a realidade e para dar a conocer en forma divulgativa, ¿no? Hai que decir que tamén é ganadora de moitos premios, o premio a mellor trayectoria en periodismo cultural da Asociación Galega de Editores do 2015, o premio Xoán Carballeira de Xornalismo do Concello de Bueu do ano 2017, o premio Comunicar en Igualdade da Xunta de Galicia do ano 2019. A min creo que está xa distribuído o traballo que por maioría ganou a edición deste ano, na que hai que dicir que se presentaron, falando de memoria, en torno a 13 traballos de 8 autores diferentes, que evidentemente o xurado comprobou a alta calidade dos traballos presentados e que tampouco foi fácil tomar a decisión, posto que evidentemente había dous traballos finalistas que tiñan dividido ao xurado. En todo caso, teñen seguramente nas súas más o propio traballo, en donde realmente o tema é a integración dos emigrantes, un tema candente na sociedade actual, un tema que se presta a manipulación política e que poucas veces se aborda con rigor dende os medios de comunicación. Monse do Pico elixiu a entrevista en profundidade como xénero periodístico para, neste caso, divulgar de forma clara, precisa e con voz entendible o traballo dunha investigadora científica que traballa sobre este campo, Belén Fernández Suárez, da Universidade da Coruña, que é a coautora dun traballo sobre a política de integración de inmigrantes en España, ¿no? No desenrolo desta amplia entrevista aflora a visión utilitarista e economicista que fai que a presenza das persoas inmigrantes se considere ilegítima por parte de dun sector da sociedade, pero tamén pon en evidencia a falla dunha política por parte dos principales partidos políticos, liberais e conservadores, que deixaron a esquerda sin modelo de integración, porque parte dos seus axentes aceptaron esas críticas sin cuestionar o porqué dese discurso tan descarnado, ¿no? Os partidos de dereitas impoñen o seu marco interpretativo sobre a inmigración como problema, a protección das fronteiras, a competición cos nacionais por unhos recursos escasos e a perda de identidade nativa, ¿no? As preguntas incisivas de Monse do Pico dan lugar a respostas clarificadoras que nos permite transar unha tipoloxía de discursos sobre a inmigración dominantes nas principales forzas políticas do Estado en todo o abano político, incluídos mesmos partidos nacionalistas de Cataluña, País Vasco e Galicia, ata o preocupante fenómeno protofascista de Vox que está moi de actualidade. No extenso traballo de Monse do Pico, publicado en praza.gal o pasado mes de agosto, desgrañanse as diferencias que existen nas políticas autonómicas de integración de Cataluña, País Vasco, Comunidade de Madrid e Andalucía, deténdose especialmente no caso de Galicia, con todas as súas particularidades, coa presenza de inmigrantes na pesca, os cambios no sector da agricultura que atrae a inmigración do este de Europa nos cultivos de arandos no interior de Lugo, o sector forestal como un polo atractor de man de obra estranxeira,
a presenza invisible da comunidade portuguesa en Galicia, etc. En definitiva, o traballo de Montse do Pico responde moi ben ao criterio de desenvolver un xornalismo cívico-social que o Ateneo de Santiago pretende impulsar a través do premio Alfredo Vicenti. Como aconteceu o ano anterior, co excelente traballo de Rocío Valle, que está aquí con nós, a gañadora desta segunda edición do Alfredo Vicente, reafirma a necesidade deste premio xornalístico e abre as portas á súa consagración con unha terceira edición en 2020 que trataremos de reforzar o máximo posible. Parabéns a Montse do Pico polo seu premio e eu creo que merece o aplauso de todos. Ben, coas nosas máis fondas congratulacións polo éxito obtido en consecución do Premio Alfredo Vicenti 2019, énos moi grato a Montserrat do Pico González ofrecerlle este busto en lembranza de tan insigne conmemorado xunto coa expresión dos nosos máis cordiais parabéns en homenaxe a este seu recente e tan merecido éxito. Hai que ter moito cuidado con isto. Que además ten pinta de pesar. Isto pesa que é unha animalada. Pesa moitísimo. Bueno, teño que decir que o peso é considerable pois bueno, pareceme proporcional a importancia do premio e de que todos vostedes estean aquí hoxe acompañándonos. A miña voz non está na súa mellor situación, pero espero que se entenda o que quería decir. Moitas gracias aos meus compañeros de mesa, ao Ateneo, aos membros de xurado e a todas as persoas que están aquí acompañándonos hoxe. Vou ler algo que é moi breve. Xa non podo dicir moito máis porque coa presentación tan completísima que fixo o meu antigo profesor, pois xa, eu creo que xa non podo dicir moito máis, pero só vou ler estas 4 palabras que escribín para hoxe. Antes de nada, dicir grazas, por suposto. É unha honra para min recibir este recoñecemento. Pode soar atópico o que acabo de dicir, pero eu penso que a alegría e o orgullo de recibir un premio de xornalismo se multiplican cando se trata dun traballo que se implica directamente coa defensa dos dereitos das persoas. Porque, en realidade, iso é o que debería ser o xornalismo. Non debería ser necesario ter que poñer etiquetas como xornalismo cívico, xornalismo ético ou xornalismo pola igualdade, porque todo xornalismo debería ser así, xa, directamente. O xornalismo é unha forma de mediación e implica, por iso, non só unha responsabilidade social, porque a mediación é en sí mesma un acto político e o xornalista e a xornalista debe saber e debe facer ver cal é a súa posición nas relacións de poder que a realidade entraña. Unha posición que nunca debe ser neutral ni equidistante, senón decantada en favor dos dereitos das persoas ás que alguén quere quitarlles os seus dereitos. Eu sou xornalista cultural, xa o dixo Pousa, e a entrevista que o xurado considerou merecente do premio xurdiu da publicación de 2 libros por unha socióloga da Universidade da Coruña, Belén Fernández Suárez, que eu creo que a metade do mérito do premio ten ela, cuxa trayectoria investigadora e docente eu xa coñecía e que considero de enorme valía. Mas escollín falar sobre estes 2 libros tamén porque considero que os medios de comunicación galegos deberían impulsar moito máis a reflexión sobre a inmigración e as súas implicacións na nosa sociedade, así como as actitudes dos galegos e das galegas cara a mesma. En Galicia, o predominio no discurso político da atención á emigración, somos un pobo de emigrantes, fronte á inmigración, máis a cativa presenza da segunda, que supón só o 3,4% da poboación, poden estar a conter un racismo cultural que sustenta o extravismo político hexemónico noutros lugares, é dicir, a consideración do outro, da outra, como inferior, e, polo tanto, menos digno de dereitos.
Outras sociólogas galegas, que se chaman Laura Rodríguez e Iria Vázquez, editoras dun libro que se chama Muller Inmigrante, Lingua e Sociedade, detectaron tamén aquí, neste povo de migrantes, algunhas actitudes asimilacionistas no noso povo tamén. Non? A cuestión para min reside en que cómpre asumir tamén que nós somos os outros e as outras, e as outros e as outras somos nós. As camareiras e as traballadoras do fogar latinoamericanas explotadas, por exemplo, e ás veces acosadas nos seus traballos por seren mulleres, por exemplo. As temporeiras marroquís abusadas, antes o Xosé Ramón poñía varios exemplos moito máis cercanos a nós tamén, todos, bueno, moitos inmigrantes que tamén son explotados na nosa terra. As mulleres e os homes que chegan á península en cayucos e tamén, que son o máis del 90% de inmigración, os que chegan non nunha embarcación precaria, senón de América ou de Europa, en avión ou por terra. Por que ora quizáis de deixar de pensármonos como comunidades culturalmente homoxéneas que os outros, as que os outros e as outras viñeron inserir diversidade? De entender as diferencias culturais como constructos sociais e non como relacións entre características esenciais inherentes ás persoas, o cal implica, desde a consciencia das discriminacións e das relacións de poder, revisar tamén as nosas identidades. Non vai a ser que non nos invadan, non, os cayucos, como di algunha prensa nacionalista, algunha prensa sensacionalista, como o discurso mediático máis responsable, ou o discurso mediático máis responsable, senón que nos invadan realmente os marcos dese racismo cultural que é tan perigoso. E nada máis. Muchas gracias, de verdad. Muchas gracias.